están en Galicia, que se xogou no Nadal, en Pontevedra, e que me fixo, pues, bueno, pensar que sair, estar correndo por aí, non? Porque a viaxe ao Kurdistán realmente foi hai máis de 2 anos xa. Eu daquela fixer este diario, bueno, un diario de viaxe, sí, que fun facendo pois a noite anterior ca pequena na cama antes de marchar ou no aeroporto, e despois, bueno, pois cada vez que tiñamos 5 minutos, pois ia escribindo e diseñando cousas, non? Entón, pouquinho a pouco, non? Pois foi se convertendo nun diario de viaxe que quedou aí. Acórdome de escanear así algúns deseños. E cando cheguei á volta, para compartir un pouco así aquelas ideas, aquelas emocións, colgadas no meu blog, bueno, e aí quedou o conto, non? Do Kurdistán. A historia comezou con este libro que é a traducción ao curdo do libro que é iniciou anos antes a historia outra vez que é o de Medigalito. No comezo do libro da viaxe a Kurdistán intentes explicar un pouco de por que aparece toda esta historia, que é o meu único libro de non ficción publicado ata o momento. Non hai absolutamente nada que sexa imaginado, é todo real. É un libro autobiográfico onde se contan, pois, algúns días da vida da miña parella, de Rocío, da miña filla Estrela, que daquela tiña un ano e medio, e máis de Pepa Bamendi, que nos acompañou, que foi unha das traductoras do libro, o turco, e máis de Irfan Gule, que foi outro dos traductores, e de algunha outra xente que nos topamos neses 15 días de viaxe. E antes, a historia comezou, pois un día que Irfan Gule entrou na librería Pedreira de Compostela, e colleu o Madín Galiza, abriu, e deu a palabra Kurdistán nun dos contos. Nese conto falábase, pois, dunha aldea curda que diante da prohibición do goberno turco de falar curdo decidiu non falar ninguna lingua, non falar. Então, estuvieron falando en silencio durante anos e anos e anos, e a partir desse conto Irfan, pois, decidiu falar con o editor e sacar. Pero antes a historia comeza, pois, nunha charla, unha palestra que fora Vigo e haberá mellor 12, 13 anos e que falaba do Kurdistán, simplemente. Unha das cousas así máis interesantes é que fan, pois, me comenta moito por Facebook, é o feito de que este tipo de experiencias nos axudan a coñecer outras realidades que están a máis de 5.000 km, mas que non deixan de ser realidades como a nosa, non? É que estamos falando do Kurdistán, mas no fondo estamos falando de Galicia, non? Estamos falando da xente da lá, de homens e mulleres, e nenos e nenas, que de certa maneira teñen moito de galegos e de galegas. E iso tal vez é o máis interesante, non? É dicir, que o que culminou nun partido de fútbol que foi moi emocionante, porque a pesar de que non lograron vir xogadores de fútbol de Irán, pois sí que tamén un movimento curdo conseguiu que viñeran de Europa, sobre todo de Alemania, e a mensaxe non foi só deportiva, senón tamén política, non? Entón, hoxe, bueno, pues quería falar un pouco de todo isto. Como ves, teño unha mesa moi chea de cousas, está entrada de historias. Non sei, tal vez pasar por isto, porque a manera de botar un vistazo, pois de outros libros de viaxes que tiven a súa
Esta, por exemplo, foi unha, o verán pasado, a Euskal Herria. E a partir de Jale sempre se consiguen establecer relacións humanas, non? Relacións persoais que son moi interesantes. Por exemplo, grazas a esa viaxe, pois atopamos outra vía de colaboración entre Euskal Herria e Galiza que vai combinar a finais deste mes cunha actividade na Semente, na Escola de Ensino de Compostela. Van vir Pirro Cheta Porros, sabedes que son os payasos mellores do mundo, son vascos, e Porros, que é un payaso excelente, pois xa se fala del como do futuro lendacari da primeira Escolaría Independente. Quen chama Euskal Herria, que lía risa, non? Porque arrastra, teñen un filme especial cos castellanos, cos nenos e cas nenas. Mirades en Youtube, pides ver pabellóns de 5.000 persoas cheos cantando en euskera nun movimento social impresionante que, bueno, conseguiron desenvolver a través da participación social de familias, de música, do humor, dos fallas. Este outro, pois, é do que fixe ano pasado a París, tamén. E aquí, por exemplo, pois, descubrimos, tamén, por azar, pois, que os carritos, sabes os carritos? Os paxarillos. Pois, os carritos teñen como moitos dos paxaros diferencias de letal na súa vida. Estive falando cunha bióloga que levaba 4 anos visitando, bueno, indo a facer traballo de campo aos parques de París e que publicou un artigo pois sobre iso, sobre as diferencias de letal no canto dos carritos. Está aí fotocopiado en inglés para que xades que non é unha invención. Hai moitas cousas que non, que son difíciles de separar entre a realidade e a ficción, mas esta é unha cousa real, non? Que pon, bueno, que cuestiona un pouco aquela idea de Castelao de que un can de Turquía é igual que un can de Porriño, non? Entón, bueno, todas estas historias son fruto dado que seguramente algúns ou todos e todas vos tedes que a curiosidade sociolingüística, non? Cando vexades por aí seguramente, por sermos galegos, non? Xa temos aí como un detector de conflitos lingüísticos. A mí sempre me interesou saber, non? Pois como a xente nas súas diferentes realidades pois se enfronta, non? O que sería ese tipo de problemas. E o certo que hai moita creatividade, non? E o Kurdistán foi algo bastante impresionante por iso, porque atopei moitas solucións, moita creatividade a hora de cometer os seus problemas. Kurdistán. Penso que son 500.000 kilómetros cuadrados. É a nación sen estado máis grande do mundo. En Galiza creo que ten, se me equivoco, 30.000 kilómetros cuadrados, pode ser. Bueno, agora non me lo conta, non? Pero é como 20 veces máis grande o Kurdistán que Galiza. E o Kurdistán é un pouco que está dividido entre os estados de Turquía, de Irak, de Irán, de Siria. En cada un deses estados pois teñen unhas dinámicas políticas diferentes, non? Tal vez o máis interesante é que o que está sucedendo nos últimos días, prácticamente, pois está variando a historia do propio povo curdo, non? Eu cando fun alá, a lingua curda que foi prohibida falar en público ata 1995, pois ainda non se podía falar en ningunha escola. E este ano, por primeira vez, entrou en algunhas escolas pola porta de atrás como lingua subordinada ao turco. E hoxe, pois,
estamos tendo unha especie de proxecto de colaboración entre a semente de Compostela, entre os nenos e nenas da semente, e os nenos e nenas dun colexo, ainda que despois matizarei isto, dun colexo curro, en Amed, na capital. E hai tamén, pois, 15 días, o Chalan, o un dos líderes, o líder así simbólico do PKK, do Partido dos Traballadores Curdos, pois anunciou un alto o fogo e pediu aos guerrilleiros e guerrilleiras das montañas que se retirasen de Turquía, do Estado Turco, digo, sí, do Estado Turco, a Irak. Non? Entón, o proceso de paz, que se llevaba falando moito tempo, sigue avanzando por aí. Non? Cando fun alá, tal vez así a cousa que máis me impresionou foi cando cheguei ali e empecé a falar ca xente, sobre todo co editor Abdulá, o editor da editorial, non? Entón eu fun onde era, que tal, non sei que, e preguntei, por que traducides isto para o curdo, para o turco? É dicir, por que? Que atopades aquí? E eu digo, non, que son situación moi parecida, está, eu existía, pero, a ver, este conto, este outro, tal, ata que se cansou e dixome, mire, realmente non preguntes máis, é como se o libro fose escrito para os curdos e as curdas, non? É dicir, en sentido, foi algo que me sorprendeu, non? É dicir, o feito de que algo que o noso conflito, o conflito da lingua galega, pois é absolutamente aplicable a Kurdistán, a Bretaña, a Euskal Herria, non? E que para eles, pois, chegou a ser un libro útil para explicarse a eles mesmos o seu problema político, cultural e lingüístico, non? E outra cousa tamén así que foi curiosa foi que o propio editor, pois, me contou que me levaban a lá, é unha editorial modesta, non? Que publica moi poucos libros, é dun país un pouco pobre, entón que me levaban a lá, porque había xente que non lle cría que o libro escribira un galego, chamaba xe, non? Que había xente que pensaba que o libro escribira él, que puxera como pseudónimo Se Chusete, e que o sacaba un pouco, bueno, pois, para distanciarse do problema, como se fose alguén do outro país, non? E non, bueno, non querían que eu existise. Entón, dixen, entón eu estou aquí para demostrar que existo, non? E de feito, un dos títulos do libro ia ser Viaxe a Kurdistán para demostrar que existo. Dixen, bueno, non, vamos, dixalo así. Pero é unha historia, bueno, pois, simpática, non? O sentido do humor, a cinta que abre o libro, é tamén moi parecida a moi parecido ao sentido do humor galego, non? Teño unha retranca así moi interesante. Por exemplo, cando cheguei ali a Meza, a capital de Kurdistán, no Estado Turco, pois chegamos de noite, fomos a comer algo a un bar, ali no meio dunha praza, a Meza é unha cidade de 1 millón de habitantes, non? Pois, era noite xa, pechada, non? Chegou un coche, pegou ali un derrape, e fixou ali, e abriu as portas, eran 4 mozos, empezaron a bailar o baile tradicional con música folclórica. Non? Dixo, isto que? Dixo, é unha despedida de solteiro. Non, é dicir, eu non daba imaginado a alguén vivo que alguén de raro ali al príncipe baile por a bailar unha muñeira. Entón, iso é algo que ali está moi vivo, teño unha identidade moi potente, non? Entón, preguntei, bueno, a xente nova, tal, aquí como...